A xente antes tiña máis tempo libre ou estaba máis ocupada? Estaba máis ocupada porque tiña animales, había máis fillos, había que ir para o monte e facer as cousas de casa e as do monte, e curar dos fillos. Que papel tiñan os avós na crianza dos nenos? Pois mira, tiñan unha crianza porque criaban os que daban cos abuelos, porque eles emigraban a ganar a vida e que chamabanlle, en vez de chamarlle abuelos, pois chamabanlle papás. Eranlle os papás que os criaron hasta unha certa edad. E despois ao mellor viñanlle os pais e xa quedaban con eles e xa faían vida cos fillos. E había que, claro, que traballar. Como era a alimentación antes? Pois era máis sana, porque comíamos moito da horta, do que cultivábamos, patatas, e de porcos, e de coellos, polos, e deso que tiñamos en casa, ou becerros, e do que tiñamos en casa, pero era máis sana que agora. Non íbamos comprar ao supermercado como se vai agora. Como eran as festas e as tradicións? Pois antes as festas eran moi divertidas tamén, porque había moita xente nos pueblos, divertíanse moito, había unhas caretas do dantes, e agora, pois, fixáronos por aquelas, entonces fan un entroido. Como era o traballo no campo? Pois era moi duro, porque había que traballar moito, a xentiña andaba moito no campo, e había que traballar con animales, con vacas, e eran os arados de antes, e con machos, desde que viñeron os machos, e bueno, era moi duro, moi duro. A xentiña andaba moito no monte, e era moi esclavo, moi duro. Como eran a educación e as escolas? As escolas eran unitarias, os rapaces a unha, as rapazas a outra, e a educación era o que había entón, un libro para todo, unha enciclopedia para todos os cursos, non había... aí engrosaba todo. E moitos non podían ir á escola, moitos rapaces non podían ir ou paraban cando tiñan 10 ou 12 anos que valían algo para ir po monte, xa deixaban a escola. Crei que os veciños antes estaban máis unidos que hoxe en día? Por suposto, había máis axudas uns aos outros. Cando había un traballo, acababa un primeiro, iban os outros todos a axudarlle, para que acabaran aquel tempo, para que acabaran todos xuntos. E, bueno, e axudábanse, sabían que había unha necesidade, acudían todos. Como era o amor antes? Pensa que as parellas eran máis duradeiras antes que agora? Bueno, o amor antes era as escondidas, o 90% das veces. Estaba esperando que fora de noite, ou que houbera un momento que estaban solos para demostrar algo. Como eran os roles do home e a muller na sociedade? Completamente distintos a hoxe. Entonces, era unha sociedade máis machista, o home iba a pobar, a muller quedaba na casa, iba a traballar, a muller tiña que lle axudar a traballar, e criaba máis os fillos, non lle axudaba casi nada, e bueno, xa completamente diferente. A xente era máis feliz e vivía mellor antes? A súa maneira, sí, con pouco que tiñan eran felices, pero bueno, había problemas tamén moito máis grandes. A día de hoxe, aínda que non haxa que coidar animais ou aínda que non haxa que ir traballar o monte, a xente segue coidando a súa familia e teñen que cumprir cos horarios que teñen no seu traballo. Si que é certo que a día de hoxe o tempo que temos libre gastámolo en, ao mellor, estar co móvil. Hoxe en día, os avós xa non teñen o mesmo papel na crianza dos nenos, xa que os pais non emigran, apenas os ven tanto, xa que ao mellor ven solo unha vez a semana, e están máis ben vistos agora como que están para malcriar os nenos, xa que o pouco tempo que os ven, pois queren velos contentos e que non se lle enfaden. A alimentación hoxe en día, en cambio, é moi mala, xa que apenas hai animais nas casas para comer e nos supermercados só atopamos produtos procesados e que conteñen moitas graxas. Ademais, coas novas innovacións técnicas estanse introducindo cada vez máis alimentos creados artificialmente, como poden ser as carnes. Hoxe en día hai festas que seguen sendo moi bonitas,
pero apareceu o famoso botellón que está hoxe presente e isto fai que acabe con moitas festas. Si que é certo que hoxe os adolescentes pois cada vez están creando máis festas e isto fai que chame a atención de moita xente nova. O traballo no campo agora xa non é tan duro, xa que non hai que andar traballando con animales e con innovacións técnicas que xurdiron, como colleitadoras ou sulfatadoras ou outras máquinas, pois é moito máis leve e, por exemplo, xa non hai que andar agachados nas fincas. Hoxe en día temos a sorte de ter unha educación bastante boa. Todos podemos acceder a escolas públicas, a pesar de que tamén hai escolas privadas nas que se paga por unha educación, pero todos podemos disfrutar dunha educación. Hoxe en día os veciños dos povos non están tan unidos porque por culpa de tal vez dispoñer de aparatos electrónicos ou televisións, calquera tipo deles, non lle prestamos atención a xente que temos ao noso alrededor. O amor non é como antes, que se gañaba pouco a pouco, pois eu que sei, regalando flores, regalando cartas. Agora, pois, máis ben é por un like dunha mensaxe, por atracción física, e iso, pois a verdade é que está super mal en comparación con como era antes, que era moito máis romántico e máis bonito. Tamén, antes era como todo máis as agochadas, por medo a que os teus pais te pillaran, por o que diría a xente. Sin embargo, eso hoxe sí que é verdad que está mellor e que cada un pode facer o que queira sin medo a ser tan xulgado. Hoxe en día, os homes e as mulleres non teñen un rol en sí. O home traballa e axuda na casa, como tamén a muller traballa e axuda na casa. Por eso, a día de hoxe, podemos agradecer non vivir nunha sociedade tan machista. Quizás antes estaba mellor valorado o de ser feliz, e eras feliz con algo que facías ti ou con algo ou con menos do que eres agora. Ao mellor un neno agora simplemente é feliz se lle regalan un teléfono, e antes un neno era feliz con unha pelota de fútbol. Pero claro, tamén os tempos cambiaron moito e estámonos criando nun ambiente totalmente diferente.